Pero isto? Non, non pode ser. Pero a ver, rapaz, es que... Hola, pero que me quedaron petrificados os bombeiros de aquí de Ourense. Isto, ai, Iago. Pero que facedes? Quedaroncheme aí, Subirse a fama a cabeza outra vez, joder. Home, a ver, Iago, como non se lles iba a subir a fama con este calendario que tedes aquí, contame que... Este é un calendario benéfico que hemos feito aquí os bombeiros de Ourense a favor de 3 asociacións. Temos 4.000 copias, levamos a mitad vendido, máis ou menos. Empeza con meses tranquilos, xaneiro, febreiro, marzo, abril, e despois a partir do verao vai subindo un poquinho a temperatura. Que pasou, Óscar? Que pasa? Non che gustan as fotos? No, é que o mes de agosto de 2026 vai vir bastante caluroso. Ai, sí, pois ensínamo. Deixasme enseñarlo a xente. Segura que o queres ver? Sí. Ensino-vos en exclusiva na hora galega para que vos pagades unha idea. Non se ensina máis. Pro ano, que tipo de foto che gustaría recrear? A min gustan máis fotos que recreen as intervencións reais dos bombeiros. Por exemplo, o mes de setembro recrea unha intervención no río. A ver, que eu estou vendo por aquí a dúas persoas que creo que non son bombeiros, non? Non, somos usuarios de DCA. E como te sentiches nese momento cando teñes o fotógrafo diante? Un pouco nervioso, pero moi orgulloso de salir en él. Sí, estamos 3 asociacións, aquí aparecen os logotipos da nosa de dano cerebral adquirido por el Estea e o DEMPER, que é esclerosis múltiple e Parkinson. Eu falo en nome das 3 e agradecemos á Asociación de Bombeiros Ourense que contaran con nós porque nos lo fixeron super fácil e estamos moi agradecidos por toda a visión que nos dan. Calenturienta no, que no. Mira, xa veñen por ti. Non se pode enseñar tanto calendario. Claro, é que a xente teno que comprar. A xente teno que comprar. Claro, e aparte, Antón, falamos de que as fotos estas dos meses de verán calorosas son parte importante que a xente quere ver, claro, pero hai unha parte de visibilización do vosso traballo tamén. Hai fotografías, claro, que tratan do noso traballo diario, e, bueno, se a xente quere velas, pois terá que ir ao Instagram de Bombeiros, e ali poñemos onde están a venta estes calendarios. Canto costan? Un costo de 5 euros, vai todo dirixido a eles, axudar a xente que o necesita é moi importante, moi bonito, e, bueno, toda a axuda é pouca. Orgullosos os bombeiros e orgullosos deles os veciños e veciñas de Ourense. É que este calendario non só recolle a calor do verán nin a heroicidade dos bombeiros. É un recordo da súa implicación social. Un agasallo perfecto para estas datas.